Morre un pescador que caeu ao mar na Coruña. O falecido dun 60 anos e veciño do barrio de Agra do Orzán estaba pescando nunha zona de rochas cando o arrastrou unha onda. Un particular deu a voz de alarma. Os dispositivos de emerxencia rescataron o cadáver. Estaba activo o aviso amarelo por ondas de entre 4 e 5 metros en todo o litoral atlántico. Xoan Carlos I reaparece no Porto Deportivo de Sanxenxo uns días despois de saber das súas memorias. En España publicaránse o próximo 3 de decembro. Navegou na compañía de amigos e da súa sobriña, María Zurita. A visita non pasou desapercibida para veciños e visitantes. Agora o rei asiste a unha cea no Porto. Hai que picalas un poquito para que non rebenten. Eso que é facer un braseiro moi bo. Non que vayan en llama non. Un braseiro con calor e remexelas de vez en cuando, darlle unha voltiña. Estamos na época das castañas e, por suposto, de celebrar os magostos. En Ourense o martes será festivo local, pero hai quen xa comeza a vivir a festa esta fin de semana. En Baños de Molgas, hoxe, hai carne caldeiro, cachelos, chourizo, pan e castañas, claro. Logo vemos como gozan e tamén como Galicia é líder neste froito. Tempo de magosto, en algunha vila xa acenderon as luces de Nadal. Quedan case 2 meses para esa época do ano, pero iso non foi impedimento. De seguido, contámoslles en que vila portuguesa xa loce o alumeamento máis agardado do ano. Saúdos, que tal? Moi boas noites. Un pescantín faleceu esta tarde ao caer ao mar dende unha zona rochosa da Coruña. O home estaba pescando e desa hora estaba activado o aviso amarelo por ondas no litoral. Xoel Rodríguez ten máis datos. Foi, de feito, David, unha onda que levou por diante a este home contra as 4 desta tarde cando estaba pescando nun punto moi próximo a este lugar onde nos atopamos na zona do Portiño, na cidade da Coruña. Foi tamén un particular o que deu aviso aos servizos de emerxencia ao perder de vista a este home. Ata aquí, de feito, mobilizouse un amplo dispositivo e foi finalmente o Elimer, o helicóptero de salvamento marítimo, o que contra as 5 da tarde localizaba xa o corpo sen vida. Por desgraza, non é a primeira vez que un suceso deste tipo acontece nesta mesma zona. De feito, só entre os anos 2020 e 2021 faleceron tamén aquí outras 3 persoas e foi necesario realizar ata 7 rescates. Agora mesmo continúa tamén activo ese aviso amarelo por ondas que poden chegar en todo o litoral da nosa comunidade aos 4 ou 5 metros de altura. Por iso, lembren, compre extremar todas as precaucións se se chegan ata o litoral. Grazas, Xoel. E como comentaba o noso compañeiro, moita precaución sempre o carón do mar e máis cun aviso. E sempre hai que recordalo. Pero, por exemplo, a mala mar, de feito, fixo tamén que 10 persoas caeran a auga en Tenerife e 2 perderan a vida. Por iso, como dicimos, precaución sempre nestes casos. Máis asuntos. A muller detida como presunta autora da morte dun home na antiga estación de autobuses de Vigo ingresou en prisión provisional. A vítima, de 56 anos, morreu tras recibir varias puñaladas. Ambos os dous dormían xuntos na antiga terminal, onde dormen habitualmente persoas sen fogar. A muller de 36 anos, investigada polo acoitelamento dun home na antiga estación de autobuses de Vigo, pasaba esta mañá a disposición xudicial, 2 días despois da súa detención. O xulgado de instrución número 5 acordou o seu ingreso en prisión sen fianza acusada dun delito de homicidio. Os feitos polos que está investigada sucederon o xoves pasado na vella estación da Avenida de Madrid, onde adoitan pasar a noite persoas sen fogar. A vítima, un home de 56 anos e con mobilidade reducida, faleceu tras recibir varias puñaladas no tórax, no pescozo e nun costado. Residía neste lugar desde o ano pasado e desde hai un mes compartía o habitáculo no que dormía coa súa presunta agresora. Un veciño de Teixeiro é sospeitoso de cometer 11 delitos de incendio forestal. Os lumes producíronse entre o 30 de xullo e o 18 de outubro nas localidades coruñesas de Oza Cesuras, Coirós e Aranga. Quedaron calcinadas case 11 hectáreas na área protexida da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. A investigación da Garda Civil, realizada no marco da Operación Torunda, iniciouse tralo incendio rexistrado en Oza Cesuras. Despois viñeron outros 10 lumes de pequenas dimensións grazas ao traballo dos servizos de extinción. Os axentes manteñen aberta a operación ante a sospeita de que o detido participara noutros 10 lumes forestais ocorridos o verán pasado.
A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, agradeceu o traballo realizado polas forzas e corpos de seguridade na loita contra os incendiarios e pediu un endurecemento das penas. Xa cando se trata pois de intencionalidade, o castigo ten que haber e, ademais, incluso eu diría que se debe de endurecer. E debese endurecer porque non é ningunha broma un incendio, podémolo comprobar este verán, pero non é a primeira vez que isto acontece. Un incendio pode comezar nunha parroquia e levarse por diante varios municipios. A policía busca os narcos que feriron de gravidade un axente nunha operación contra a droga en Sevilla. Sucedeu en Isla Maior, onde os narcotraficantes recibiron con disparos os policías que pretendían asaltar unha suposta cardería de droga. O axente ferido, que está na UCI, foi tiroteado cun fusil de guerra, segundo os sindicatos policiais. Na zona mantense un amplo operativo ca despregadura de unidades especializadas, entre elas os GEO, ca intención de entrar no recinto rodeado. Polo momento non hai detencións. E milleiros de pasaxeiros quedan varados nos aeroportos dos Estados Unidos tras máis dun milleiro de cancelacións de voos polo peche do Goberno federal. A reducción das operacións afectalles a 40 terminais e agrava tamén os atrasos na tempada previa ao Día de Acción de Grazas. Os aeroportos de Chicago, de Atlanta, de Denver ou Dallas son os que rexistran máis incidencias en relación a cancelacións e longas demoras. A Administración de Aviación ordenoulle esas liñas aéreas reducir os itinerarios cunha diminución do 4% que se ampliará a partir do día 14 ata o 10%. Os atrasos aéreos elevan a presión para que demócratas e republicanos negocien a fin do bloqueo orzamentario. O Estado sureño de Paraná, na zona sur do Brasil, vén de declarar zona catastrófica por mor dun tornado que deixou 6 vítimas mortais, unha persoa desaparecida e 750 feridos. O fenómeno meteorolóxico que aconteceu onte rexistrou ventos de ata 250 km por hora. Afectou 14 municipios e deixou unhas 10.000 persoas en vivenda. Os equipos de rescate continúan buscando vítimas debaixo dos cascallos das dúcias de casas derrubadas. A virulencia do tornado foi tal que só na vila do Río Bonito o 90% das edificacións quedaron afectadas. Se esgotará a legislatura é a incógnita que sobrevoa o panorama político. Dende Junts inciden en que Sánchez debe decidir se lle compensa seguir sen apoios parlamentarios. En Sumar invitan a Junts a dar marcha atrás e no Partido Popular din que caerán todos os corruptos e tamén o número 1. A duración desta legislatura converteuse na incógnita por excelencia da actualidade política. Pedro Sánchez insiste en que se vai esgotar, pero desde Junts din textualmente que sería unha anomalía democrática seguir adiante sen apoios parlamentarios. Qui té el botó d'eleccions o no eleccions és el president del govern i per tant ell ha de fer una reflexió de com pensa tirar endavant una legislatura quan no té la majoria en el Congrés dels Diputats. Desde Sumar, a outra parte do goberno esperan que Junts non actúe a favor do PP e Vox. Yo quiero hacer una invitación a Junts per Catalunya, desde la mano tendida que siempre van a encontrar por parte del Gobierno de España, a serle útil a Cataluña y no serle útil a PP y Vox. No PP albiscan un futuro a curto prazo con posibles pactos legislativos con Junts no Congreso en materias como fiscalidade, vivenda, ocupación, reincidencia ou inmigración. E consideran que se achega a hora do cambio. Ese gobierno está cada vez más cerca, os lo puedo asegurar. Y todo el peso de la ley caerá sobre ellos. No habrá indultos, no habrá amnistías para los chorizos del clan de las chistorras. E ante este panorama, fontes oficiosas próximas a Moncloa sinalan que a clave estará no proxecto de presupostos estatais para 2026. Incluirán previsiblemente elevados investimentos en Cataluña confiando en que Junts os acepte ou se enfronta a un elevado custo político e se os rexeita. Hoxe quedou paralizada a actividade na fábrica de Ence en Pontevedra. Foi o primeiro dos 12 días de folga anunciados polos traballadores. A factoría pretende eliminar 39 postos de traballo dos 282 cos que conta actualmente. Malia que non se produciron incidentes, estableceuse un amplo dispositivo policial dende as 6 da mañá. O comité de empresa informou que o 100% do cadro de persoal da fábrica apoiou o paro convocado. Únicamente están operando os servizos mínimos establecidos. O paro afectou tamén os centros produtivos das compañías e as industrias auxiliares que dependen directamente da fábrica de celulosa. As reformas continúan aumentando a lista de espera. Facer unha chapuza na casa pode levar meses e as máis grandes ata un ano. Un crebacabezas agravado polo prezo dos materiais e pola falta de man de obra no sector.
Nesta empresa de construcción non se para nin as fins de semana. Os traballadores poden optar por horarios ampliados con incentivos económicos. Pois chega un momento que o tempo non nos acompaña, tes que ir traballando por dentro, tes que ir cambiando a xente por outros sitios, entonces despois moitas veces os espazos que temos programados, pois por causa do tempo dos materiais non nos dá chegado e témonos que organizar facendo turnos dobles ou moitas veces traballando sábados e domingos. Deste xeito poden axilizar as obras que lles contratan e competir con vantaxe fronte a outras empresas lastradas pola falta de profesionais. E se non intentas cumprir os prazos, a xente xenéralle moita desconfianza. Entonces a hora da xente de valorar, no noso caso, o que valora é as fechas de entrega, as datas de entrega, e se en algún caso non se chegase, sempre temos unhas cláusulas onde se lle indemniza ao cliente. Ademais das quendas, algunhas constructoras amplían a formación para contar con profesionais polivalentes. Entonces sí que se invirte moito tempo e diñeiro en formación a xente para outras cousas, sabes? Para aportar e máis para fazer outro tipo de remates. A escaseza de traballadores cualificados en todos os oficios do ramo da construción e das reformas está a atrasar moitas obras privadas e afecta tamén a contratacións públicas. Dende o sector apuntan a necesidade de atraer os máis novos a formación nestes oficios e tamén as mulleres, que agora só representan un 11% do total dos cadros de persoal. Igual que ocorre no resto de España, o mercado do alugueiro en Galicia mantén un desequilibrio entre a oferta e a demanda que dispara os prezos e complica a busca de vivenda. Este ano, o prezo dun piso en alugueiro na nosa comunidade subiu máis dun 7% de media. A escasa oferta e a alta demanda manteñen tensionado o mercado do alugueiro en Galicia. Atopar vivenda complicouse. Alugar antiguamente era máis sinxelo, a xente elegía a zona, nos pedía, quero un piso para alugar en tal sitio, en tal zona, tanto de precio. A día de hoy buscan unha vivenda e puntos. Nesta inmobiliaria de Vigo acumulan solicitudes e normalmente xa non chegan a publicitar os pisos que lles entran. Pusemos un anuncio en horario laboral, pusémolo ás 10:30 da mañán, a menos 25 tiñamos o piso con 14 personas que nos habían escrito a través de portales inmobiliarios e o teléfono empezou a sonar como se isto fora un concurso da televisión. A falta de vivenda dispara os prezos. Segundo datos do Observatorio da Vivenda de Galicia, os alugueiros subiron de media un 7,4% respecto do ano pasado. A cidade máis cara é a Coruña, seguida de Vigo, que chegou a máximos históricos. Un estudio xa difícil, moi complicado, encontrado por debaixo dos 500 euros. Se nos vamos a un dormitorio, está por riba dos 600 xa normalmente. Dos dormitorios 650, 750, 850, tres dormitorios xa de 900 para arriba. Pablo Campos lamenta que non saian máis pisos en alugueiro polo temor dos propietarios a impagos e ocupacións. Son casos puntuais, o sea, a realidade, eu sempre defendo moito tamén o inquilino, é que o 90% dos inquilinos non dan ningún problema. Conta tamén que ás veces os propietarios están dispostos a alugar a un perfil concreto de inquilinos e poñen requisitos como que sexan funcionarios e que estean casados. Creo que estamos chegando a límites que non se poden sobrepasar. Hai unha cuestión de ética que debemos mantener. Hoxe en día é frecuente establecer un seguro de alugueiro que ten que pagar o propietario para seguir percibindo a renda mentre se inicia un proceso de negociación ou de desafiuzamento en caso de que o inquilino non pague. Lugo acolle a gran feira do vehículo de ocasión. Centos de interesados en cambiar de coche acoden a Car Outlet, o gran escaparate para as principais marcas do sector. Este ano, cunha maior presenza de vehículos de fabricación chinesa. Por cada coche novo véndense 4 de ocasión. O mercado de segunda man medra e no Pazo de Feiras de Lugo podemos elixir entre unha ampla oferta de 400 vehículos con prezos e financiamento excepcionais. Demanda xente vehículos con unha media de edad entre 6 e 7 anos, entre un precio medio de entre 15 e 20.000 euros. De 3.000 euros hasta 40.000. Un pouco de todas as gamas. Car Outlet cumple 14 edicións coa participación dunha quincena de concesionarios que ofertan todo tipo de vehículos, tamén kilómetros cero e novos. Estás incorporando vehículos novos con precios moi asequibles tamén. Hai quen só curiosea e tamén quen vai a tiro fixo. Sobre un rango de precios é un tipo sub dun coche xa pa miña edad algo alto, non sabes? Non un coche destos dos rapaces novos que van sentados abaixo. Estamos buscando un coche familiar que sea asequible. En coches moi bons e vexos
moi ben de precio todo, ou combustión ou híbrido combinado. Tenemos diésel, preferimos cambiar algo híbrido. Entre as novidades atopamos vehículos de fabricación chinesa recén chegados a España. Estamos presentando en primicia para a provincia de Lugo a nova marca Bestune, que é unha marca que acaba de chegar ao mercado español. Nosotros estamos aquí coa representación de modelos tanto de berlina como de modelos de gama sub. A ver que hai por aí, estamos mirando los chinos estes que nunca habíamos visto esta marca. Temos numerosas oportunidades de atopar o noso coche ideal a prezos irrepetibles. Esta mañá tremeu a terra en Galicia. Rexistrouse un sismo de magnitude 3,3 co epicentro en Lalín e deixouse notar tamén en localidades próximas. O Instituto Xeográfico Nacional rexistrou o sismo de magnitude 3,3 no límite entre os concellos pontevedreses de Silleda e Lalín, a 5 km de profundidade, e é nesa zona, a un lado e outro do río Deza, nas parroquias de Prado e de Siador, onde atopamos algunhas das persoas que sentiron este tremor de terra. Eu estaba preparando a plancha da cociña e de repente sinto estalar como se foran cristales. E desto un golpe así, bum, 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 bum. Pero a casa, como temblar, non temblou. Non foi como de outros temblores que veñen fuertes. Nin lle tocou unhas portas, nin os cristales, nin nada. Pero o estampido foi como se romperan cristales. E de repente, nada máis. Eu xa quedei como un huevo choco. Notei un ruido moi fuerte, eu creín que era un trueno, pero retemblou toda a casa e as ventanas tamén. Pero se me pareceu raro que fora un trueno, porque despois xa non sentí máis nada. Vivo en Silleda no pueblo, vivo nun quinto e non sentí nada, nada de nada. Estaba desperta, estaba na casa. Foi contra as 9:30 da mañá e din que durou uns poucos segundos. Na base dos bombeiros de Silleda tampouco sentiron o sismo, nin teñen constancia de que causase danos. Outra vez fai bastante, pois a mellor como 20 e pico de anos ou así. Tamén houbera un moi fuerte, pero aquel fora moi fuerte. Que retemblara toda a casa e todos eses días e que tuve medo. Pero hoxe non. Veciños de Vila de Cruces, Vedra e a Estrada tamén informaron de que notaron o tremor. A pesca do salmón estará prohibida a próxima temporada en Galicia. Acordouno o conselleiro galego de Pesca Continental e fixo porque a especie comeza xa a escasear nos ríos. Moi poucas, no eu creo que só se pillaron dous, e foi os dous na parte galega. No Miño creo que non se pillou ningún, no Ulla tampouco, o Lérez está vedado. O Masma creo que, ahora non recordo exactamente, pero foi o único onde se dou algunha captura. O descenso continuado das poboacións fixo que o salmón estea en perigo de desaparición. Ante este problema, a Consellería de Medio Ambiente decidiu vedar a pesca desta especie en todos os ríos galegos durante a próxima temporada. Desde a Federación Galega de Pesca din que a veda era necesaria. Agardan que dea resultados, aínda que dubidan que prohibir a pesca durante unha soa campaña sexa suficiente para recuperar a especie. Valorámosla moi positivamente. Ademais, agradecemos tamén a valentía da nosa administración en tomar esta medida, porque xa sabemos o impopular que é propoñer vedas. Un aniño, pois, o mellor é algo testimonial, pero, bueno, esperemos que se note un pouquiño o beneficio desta pequena parada e que, o mellor, se vesa que pode ser útil para protexer esta especie. A prohibición de pescar salmón é a principal novidade da temporada de pesca que comezará o 15 de marzo e rematará o 31 de xullo. Distintas institucións asinaron este mediodía a declaración de Bande, un compromiso co uso do galego nos camposantos e actos fúnebres. No acto participaron dende alcaldes da zona e cargos da Xunta e da Deputación Provincial, ata representantes da Igrexa Católica e da Evanxelista, moi estendida na Baixa Limia. Entre todos, pretenden impulsar o uso da nosa lingua nun espazo onde ten unha presenza moi escasa. Quen poderá tirarte de O último poema que escribiu Celso Emilio Ferreiro, alá polo ano 1979, poucos meses antes de morrer, e dedicoulle ao meu pai.
Unha placa en galego no panteón da súa familia é o xesto de compromiso do presidente do Parlamento galego coa nosa lingua. Meu pai foi un galeguista convencido, moi amigo de don Ramón Otero Pedrallo, de Celso Emilio Ferreiro, e non o duvidei. E ademais hasta agradezco que me hayan feito esa petición. A iniciativa de galeguizar os camposantos é da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, que levan máis de 20 anos traballando para que o galego perviva tamén despois da morte. Nós o que facemos é persistir na idea de celebrar actos desta índole que teñen un carácter eminentemente pedagóxico. Explicarlle a xente que é un contrasentido vivir en galego e morrer en castelán. O propio Imelga, o Instituto de Medicina Legal de Galicia, sumouse a este compromiso para afondar na galeguización da medicina forense. Hai pequenas cuestións que, como poden ser, pois, sempre as codificacións internacionais de enfermidades que están traducidas ao catalán, sin embargo, o galego non. Os promotores da declaración de Bande animan a todos os alcaldes galegos a sumárense a este proxecto para dar exemplo. O rei Xoán Carlos navegou hoxe de novo. Non o puido facer no seu bribón, pero estivo acompañado no porto de Sanxenxo por amigos e familiares. Andrea Otero. Si efectivamente Xoán Carlos I atópase estes días en Sanxenxo coincidindo coa regata Desafío Barcelona, que precisamente non puido participar debido a que a súa embarcación, o bribón, non chegou a tempo debido ás malas condicións meteorolóxicas de toda esta semana. Iso sí, iso non impediu que puidese navegar hoxe aquí nesta vila pontevedresa, xa que o fixo a través dunha embarcación auxiliar con outros membros da tripulación. Precisamente agora nestes intres o emérito atópase aquí onde vedes as miñas costas neste Club Náutico de Sanxenxo nunha entrega de premios das embarcacións que tiveron lugar fai uns días en Nova York. Eu vexo xente que pasa dicindo veño porque quero ver o rei, digo que polo menos sirve de atracción para persoas que ven aquí, e algúns madrileños que encontramos agora viñan a mirar a ver como era, como se desenvolvían estas regatas, preguntáronme. Eu traballo en hostelería e ao final a xente tamén acaba preguntando é verdad que vai estar aquí, bueno, tal personaje? Sí, e anímanse a preguntar, por onde vai estar? E acércanse a este lugar. No lo he visto, pero si hubiese coincidido con él, pues es motivo de alegría, lógicamente. A Federación Autismo Galicia celebrou esta tarde en Santiago un acto conmemorativo polo seu 30 aniversario. O evento, destinado a rememorar a historia da organización e visibilizar os seus logros, foi presentado íntegramente por persoas pertencentes a este colectivo. Dende 1995, a Federación Autismo Galicia traballa para mellorar a calidade de vida das persoas que padecen esta condición na comunidade. Segundo os datos achegados pola propia organización, actualmente son máis de 25.000 galegos e galegas os que a presentan. É por iso que, tras 30 anos de historia, a Federación non só celebra os logros acadados até o momento en materia de benestar ou dereitos das persoas con autismo, senón que fixa mirada no futuro e o que resta por conseguir. Brindar servicios en todas las etapas de la vida. Se necesita una tranquilidad en cuanto a servicios, ya que tanto crecimiento debido al índice de prevalencia que cada día es mayor, por un mejor diagnóstico, los servicios tienen que ser estables y tener apoyo tanto a nivel de presupuesto como a nivel de edificios, de aulas. Persoas con autismo, familiares e representantes das 15 entidades que conforman a organización reuníronse esta tarde nun acto conmemorativo para rememorar e poñer en valor as súas 3 décadas de historia e traballo reivindicativo. Unha cita que tampouco faltaron as autoridades institucionais que puxeron de manifesto a importancia do continuado labor de Autismo Galicia. Botar o que é a mirar atrás, ¿no?, para ver onde se estaba hace 30 anos e onde realmente se está ahora, ¿no? Todos sabemos que o problema de autismo, do trastorno de espectro autista, é un problema que trascende o que é o sanitario, o asistencial, ¿no?, para realmente entrar no mundo social. Cando comezou a andar a Federación, pois era no século pasado, daquela falábamos moito sobre autismo e agora o que temos é que xa falamos realmente coas persoas que viven o autismo. Con todo, os protagonistas da cita foron, sen dúbida, eles e elas, persoas autistas que, como presentadores do evento, reivindicaron a súa autorrepresentación e capacidades. Para algúns xa chegou o momento. Viana do Castelo, un dos municipios do norte de Portugal máis próximos a Galicia, deu xa o pistoletazo de saída o Nadal. Hai unhas horas acendían a súa iluminación cun espectáculo que moitos non quixeron perder. Xoán Pereira.
Sí, cun pequeno retraso de apenas 5 minutos sobre o horario previsto, ás 7 desta tarde, hora galega, ante centos de persoas expectantes, prendían as lámpadas do Nadal en Viana do Castelo. Unha semana antes que en Vigo é unha das vilas máis madrugadoras do país veciño. A instalación da Avenida dos Combatentes é a máis vistosa. Outro dos puntos que concentra maior atracción é a árbore instalada no Xardín da Mariña. Este ano amplíanse as rúas e espazos con decoración natalicia, un total de 36. Monumentos como a Capela das Almas ou a Sé Catedral súmanse a este mundo de luz e cor. Espectáculos multimedia complementan a iluminación que se alongará ata o 12 de xaneiro co obxeto de dinamizar o comercio e a economía da capital do Alto Miño. Ainda é a primeira vez que vim ver, adorei, foi muito lindo, nunca tinha visto e gostei muito. Vimos a estrena de Navidade aquí a Portugal, o país veciño, e xa que Vigo estaba moi apagado, pois tivemos que venir para aquí. Tempo de castañas das que Galicia lidera a súa produción e as administracións traballan por profesionalizar o sector. Dende decembro do ano pasado pódense plantar variedades de castiñeiro autóctono, coñecido como sativa, en calquera parte da comunidade. Así o recolle a IXP, que conta con case 1.400 hectáreas espalladas por todo o territorio galego. O seu selo galego específico que ten máis de 70 variedades. A castaña galega é clave na exportación a nivel nacional, pero tamén internacional. Sobre todo a conxelada, que marcha fora cara a máis de 30 países distintos como Suíza, Austria ou Rusia. Onde tamén se consomen moitas nesta época é en Ourense. Ali o martes é festivo local, pero hoxe xa se adiantaron moitos a celebralo magosto. Cristina do Río. A estas horas estánse celebrando magostos en numerosas localidades da provincia de Ourense. Sábado estivo bo día, boa temperatura e moitos subiron ao monte a festexalo e moitos outros están a facer en magostos comunitarios como este de Baños de Molgas. Aquí hai 1.500 veciños no concello e concentraránse neste magosto ao redor de 500. Levan 42 anos celebrando. Os veciños de Molgas teñen experiencia na organización do magosto popular. Levan 42 anos cumprindo con esta tradición tan ourensa. O que é a provincia de Ourense, a castaña é fundamental, é dicir, como na costa o mellor é a sardiña, pois aquí a castaña. As cantidades falan por si só, as 200 kilos de carne ao caldeiro e outros tantos de castañas. As potas cocen a fogo lento, mentras a ambos os dous lados do lume vanse facendo os cachelos. Chourizo con pan, con verdura, con patatas. E incluso ven xente de fora que non está, de Andalucía, do País Vasco, da zona de Madrid, de Zamora, Castilla, e veñen porque son fillos do pueblo, chamamos morriña. Non me atrevo a decir saudade, pero sí que morriña un pouquiño. Os que van chegando non se resisten a probar as castañas. As castañas están moi boas, e basta que son de Baños de Molgas, un magosto, hai que vir el, por forza hai que vir el. A pesar de que non choveu, non tiveron moita auga, pero boa cualidade, é grandes e boa cualidade. Antes de botalas a tixola, hai que lles facer un corte para que non estoupen. É facer un braseiro moi bo, non que vayan en llama non. Un braseiro con calor e remexelas de vez en cuando, darlle unha voltiña. O ritmo das charangas van chegando os veciños. Queda por diante unha longa noite de magosto, a festa máis popular do outono ourensán. As plantas e a cerámica foron o núcleo da primeira edición do Mercado Sostible La Maceta, unha feira novidosa que reuniu en Expo Coruña preto de 40 expositores para mostrar as últimas tendencias en botánica e a enorme creatividade dos pequenos artesáns. A proposta completouse con charlas, demostracións e obradoiros. A kokedama é unha técnica xaponesa de cultivo de plantas que sustitúe os cestos por alternativas naturais feitas a base de carriza. Bueno, básicamente lo que consiste es en una bolita de musgo que encierra el sustrato en sí mismo. Es algo muy fácil, pero bueno, requiere un poquito de maña y sobre todo un poco de paciencia. O último taller da xornada estivo dedicado ao deseño de kokedamas, unha actividade pausada pensada para reconectar coa terra. O mercado promoveu un estilo de vida máis natural e consciente.
Salir al bosque, ni al campo, en tener presencia verde en nuestras casas, que científicamente está probado que hace bien, o sea que es terapia. Vennos moi ben este tipo de cousas, que ainda que sea un día poñernos a regar un momentiño, como que deixamos o teléfono de lado, o ordenador, as prisas, e de repente mira, hai unha folla nova na plantiña que comprei, faiche un pouco de ilusión, non? Durante toda a xornada houbo obradoiros, charlas e demostracións. Os visitantes coñeceron as últimas tendencias en xardinería e decoración botánica nun espazo compartido con ceramistas, artistas e artesáns. A madeira é moi especial porque é un material que pódese transformar moitísimas veces. Cada peza é distinta porque as vetas cambianche completamente a peza. Creo que a xente quere facer moito cousas xa manuais, parece que empezan a apreciar un poquinho máis as cousas feitas a man. A feira reuniu máis de 40 proxectos sostibles na súa primeira edición. Santiago volve ser a inspiración dos que pasean sempre con caderno, pinturas e a necesidade de plasmar as paisaxes e as persoas cas que se cruzan. O Encontro Internacional de Cadernos de Viaxe Compostela Ilustrada reúne profesionais e afeccionados para encher as rúas de moita arte. Os participantes en Compostela Ilustrada dedican as mañás a sesións de debuxo e pintura en lugares emblemáticos da cidade como a Praza de Abastos, Praterías ou Alameda. Salir a la calle con amigos, conocidos que tienen la misma pasión y juntarnos para dibujar, estar un par de horas, te va desde el mundo. Teñen tamén obradoiros con algúns dos profesores que pola tarde se encargan dunhas conferencias en que o debuxo acompaña as palabras. Demostracións de debuxo e conferencia, non? Que é unha cousa moi divertida en que a xente ve como se debuxa, neste caso azulexos que fixemos con Ximena Mayer, e ao mesmo tempo contan unha historia, como se enfrentan eles ao traballo. Esto de la cerámica sí, pero yo dibujo mucho hago muchos cuadernos de viaje desde siempre, o sea que sí, combino las dos cosas. Esto ha sido, en realidad era por variar un pouco. Un encontro que nace en 2016 para crear un espazo en que dar cabida aos que non poden sair da casa sen un caderno, lapiceiros ou acuarelas. Coa cidade por inspiración, xordan despois moreas de proxectos. Y entonces, después del festival, ella me invitó a quedarme unos días para ilustrar este libro. De mulleres en Compostela, non? Que o que fago é situalas en diferentes espacios para que a cidade se encha ca súa vida. Os composteláns están xa feitos a topar polos recunchos da zona bella grupos que debuxan as súas casas, rúas ou bares. Algún afortunado mesmo quedará coa ilustración, pero as máis delas volverán nos cadernos e carpetas para completar as coleccións dos que crean as súas propias postais do vivido. A información, xa saben, continúa actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal.